A enerxía debería ser un recurso público xestionado en base aos dereitos e necesidades dos povos, non dos oligopolios nin dos intereses das nacións dominantes sobre as dominadas. Todo o contrario que sucede hoxe en Galiza. Ao longo dos anos, a Galiza foille imposto o papel de suministradora de enerxía eléctrica, sempre en base ás prioridades do Estado español, non as do desenvolvemento do propio país e ás necesidades das nosas clases populares. Sofremos grandes custos medioambientais e sociais, como asolagamento de vales, expropiacións ou contaminación. Pero nunca fomos compensados. Sofremos moitos danos, pero escasos beneficios. Hoxe exportas un 40% de electricidade producida. Beneficiánse áreas que o Estado quere potenciar e consomen sen producíren, como Madrid. O tempo, os oligopolios eléctricos e o Estado que os ampara impoñen subas abusivas. As tarifas domésticas son as terceiras máis caras da Unión Europea, causando que a pobreza enerxética das familias non faga máis do que aumentar. As tarifas industriais son as oitavas máis caras, o cal serve de pretexto para deslocalizacións en base á alegada diminución da competitividade. As tarifas eléctricas contemplan dous componentes. O 45% corresponde a custos de produción, abultados polas eléctricas nun sistema de cálculo favorável ao seu ánimo de lucro. O 55% corresponde ás peaxes, que engloban o transporte, distribución, os custos da extrapeninsularidade e o pagamento do abusivo déficit tarifario. En Galiza somos reféns dunha tarifa única, obrígasenos a cofinanciar o custo das perdas de transporte e extrapeninsularidade, aínda que non nos afectan. Non existen contraprestacións á nosa condición de produtores. Para comezarmos a paliar iso, propomos unha tarifa eléctrica galega. Esa tarifa eléctrica partiría da redución do 30% das peaxes. Suporía unha redución importante dos gastos das familias, tamén un maior impulso económico para os sectores productivos galegos. É preciso rematar co dogma da tarifa única. Noutros países, como Alemania, Suíza ou Gran Bretaña, non existe esta tarifa eléctrica única. En Euskadi negociaron unha tarifa industrial máis baixa. No propio Estado non foi sempre así, só desde 1953. Que outras medidas propoñemos? Defendemos a enerxía como recurso público para o noso desenvolvemento económico e industrial. Queremos tarifas que resposten á realidade dos custos de producción, transporte e distribución. Cremos que a Xunta ten que participar no aproveitamento público dos nosos recursos e infraestructuras enerxéticas. Debería, tamén, asumir o custo das facturas das usuarias en risco de pobreza enerxética e acordar prezos sociais. Por todo isto, porque acreditamos nun desenvolvemento económico autocentrado, en enerxía ao servizo dos intereses das nosas clases populares, queremos tarifa eléctrica galega. E querémola xa.